Estamos xa de volta no Faladoiro, hoxe na compañía de Alba Nogueira, de Jano Leixe e de Marta Álvarez. Temos xa que poñer un novo asunto en riba da mesa, o proceso de renovación no PSdeG-PSOE. Estes días puidemos ler que todo parece apuntar que ese congreso no que se ten que elixir o novo líder da formación, o que substituirá a Pachi Vázquez, pois se vai celebrar despois da conferencia política que preparan os socialistas pro mes de outubro. Ese é, alo menos, o que lle gustaría facer o actual secretario xeral da formación, a Pachi Vázquez, pero hai xente, como por exemplo dicía Mar Barcón estes días, que pensa que agardar ata 2014 pois sería chafar un ano previo a eleccións municipais no que se falaría pois das cuestións internas dos socialistas e non das cuestións que interesan, non? Como que lle interesan aos cidadáns pois na actual situación na que nos atopamos. Así que eu pídovos unha impresión tamén a vos, se credes que Mar Barcón e outros van nesa boa dirección, ou sería boa idea agardar a esa conferencia política na que se van renovar moitísimas cousas no Partido Socialista. Teño que empezar, obviamente, por Jano Leis, porque é o partido dos seus amores, a ver que pensa. Bueno, vamos a ver. Eu creo que calquera das posicións son posicións correctas. É dicir, por un lado, ten razón Mar Barcón que estar un ano prácticamente nunha situación de impasse e o país creo que está con suficientes problemas como para que o principal partido da oposición estea prácticamente paralizado. Pero tamén non é menos certo que hai un clamor moi mayoritario dentro do Partido Socialista da necesidade de elexir os futuros secretarios xerais mediante primarias. E para iso non pode é ser agora. Imprescindible agardar a conferencia política. Por lo tanto, sobre disto, a verdade é que, bueno, eu a verdade que vou máis alá. Eu creo que os problemas do Partido Socialista e o problema da socialdemocracia e o problema da esquerda xeral non é un problema de persoas, ni sequera un problema de procedementos de elección de candidatos. É un problema moito máis profundo. Creo que hai unha crise moi forte dos proxectos socialistas, da esquerda en xeral, diante dos novos fenómenos que se plantean coa globalización nesta nova sociedade de posmodernidade e con esta crise económica, e eu creo que o que ten que facer os partidos socialistas e o Partido Socialista é fundamentalmente reformular o seu proxecto político, actualizar o seu proxecto político, modernizar o seu proxecto político, e para isto hai tempo dabondo, porque eu creo que isto vai ser unha longa travesía do deserto, para prepararse para os novos tempos. E a partir de aí xurdirán as persoas que deben de liderar este tipo de procesos. En calquera caso, bueno, na tesitura que se está planteando neste momento, eu sinceramente como militante de base preferiría elexir o meu candidato mediante o novo sistema de primarias e con un novo enfoque desde o punto de vista de modelo de partido e con un novo proxecto político que pode sair desa conferencia política. O sea que sen tantas presas. A ver, Alba e Marta, como ven? Ben, eu creo que os partidos políticos efectivamente pagan electoralmente digamos, estar excesivamente ensimismados na súa vida interna, e iso é un feito que teñen que valoralo os socialistas no sentido de que estar un ano pois un pouco con estes dimes e diretes pois é algo que van pagar. De todos os xeitos, tamén coincido con Jano en que eu creo que o Partido Socialista non ten un problema de caras, e o vemos tamén a nivel estatal, é dicir, a mí un pouco máis me ten Chacón que Rubalcaba. Eu creo que o problema do Partido Socialista é que neste momento está moi asimilado incluso coas políticas do Partido Popular, é dicir, que o Partido Socialista é como un quiero y no puedo. Entón é un partido que está avalando e unha boa parte das medidas e o fixo no último mandato de Zapatero de recortes sociais, e entón non sirve con decir isto menos un pouquiño, é dicir, eu creo que o Partido Socialista ten que pensar cal é a súa posición en España e cal é a súa posición en Europa, e incluso si avala as políticas europeas dentro de España, que eu creo que ese é outro elemento que tamén teñen que repensar tanto o PP como o PSOE, pero máis claramente o PSOE si quere dar un xiro e un cambio de rumbo. E para iso no, eu creo que fan falta novas caras, porque as caras visibilizan os cambios, pero primeiro tes que facer os cambios de discurso e eu creo que eso é moi urxente ao Partido Socialista desde o meu punto de vista. A ver, Marta. Sí, bueno, yo coincido bastante, es decir, en estos momentos yo creo que el PSOE es un partido un poco sin rumbo y sobre todo sin liderazgo. Entonces, diría, el que se va a ir no acaba de irse y el que va a venir no acaba de llegar. Entonces, a mí me parece que cuanto antes se solucione esa situación de sensación de ruptura, de desgobierno, de falta de cohesión, mejor. Porque Vamos a ver, ¿qué tipo de oposición puedes hacer si estás diciendo hoy en Cataluña una cosa, en Madrid otra, en Galicia otra, en el País Vasco otra? Difícilmente puedes estar, no sé, llevando una línea coherente como la que intentaba llevar el PSOE. Y aquí en Galicia, pues a mí me parece que Pachi Vázquez, prolongando un año más el no decidirse por definir a la persona que lo va a suceder, me parece un error, porque no se puede hacer una buena oposición en esta situación. Y yo ya lo he dicho muchas veces, la oposición no es un adorno, la oposición es necesaria en democracia. Entonces, cuanto más débil sea la oposición, peor serán los gobiernos. Y yo no veo en estos momentos una oposición fuerte, seria, coherente, en contra del Partido Popular, que en estos casos, en este caso es el que está gobernando. O sea, que a mí me parece realmente, yo defendería, si fuera mi partido, que cuanto antes se hiciese esa conferencia y se, bueno, surgiese un nuevo líder, que los hay. Lo que pasa es que, bueno, sí, claro, si los estás tapando y no los dejas salir y lo que estás intentando es ganar tiempo y cada vez que te piden que soluciones tú sigues ganando tiempo, bueno, pues claro. Algunha cousa máis que engadir brevemente, para ir con outro asunto? Non teño moito máis que dicir. Non estamos apasionados. Bueno, en todo caso, ben distinto. Si o propio Jano non se emociona, as outras. Pero ben distinto é o momento que vive o PSDG co que vive o PPDG, non? Que celebra congreso esta fin de semana, non? E está nun momento moi distinto. Creo que ninguén está para tirar cohetes. Ninguén está para tirar cohetes. A única, diríamos, o único que hai a favor de un é que está gobernando e mentras estea gobernando, pois eso, pois por iso, non? Algo máis fácil parece que pode ser, non? Veas enquisas como están, pois a verdade é que é un elemento de enorme preocupación. A situación do país, enorme preocupación. Lo lógico sería que con el desgaste que está teniendo el Partido Popular, digamos, el PSOE... Es absolutamente imprescindible que haya una buena oposición. Yo hoy comparto totalmente contigo. Lo que pasa que, yo te insisto, creo que el problema de la socialdemocracia es un problema de mucho más calado, de mucha más profundidad. Buscar una vez más su encaje en el nuevo contexto, una vez que en estos momentos, pues con la crisis, y yo creo que non solamente con la crisis, eu creo que incluso é un fenómeno que posiblemente vaya máis alá da crise, co fenómeno da globalización, o estado de benestar vai necesitar reformas profundas. E no momento en que se tambalea o estado de benestar atacado polos elementos máis neocon, etcétera, etcétera, pois, e que ao mesmo tempo todo o mundo entende, porque o estado de benestar funciona cando en períodos de bonanza económica, pero en períodos de non bonanza económica o estado de benestar ten que sufrir algún tipo de reestructuracións. Eso fixo a socialdemocracia noutros países europeos, e o fixeron antes. Eso fixo en Alemania Schröder, que hoxe lle agradece a señora Merkel as reformas introducidas polos señores Schröder, porque se adiantou os acontecementos. Eso intentou facelo teóricamente a terceira vía británica, cando adiviñou por onde podían ir as cousas e planteou aquela nova alternativa de esa terceira vía para dar unha resposta socialdemócrata progresista ao fenómeno da globalización. Pero a esquerda española eso non o fixo, e a socialdemocracia española non o fixo. E temos que facelo, esa revisión temos que facelo, e necesitamos tempo. Eu creo que aí tamén hai un elemento con respecto ao que acabas de decir, que o que os feitos desminten é que a solución da terceira vía de Tony Blair ou a de Schröder sexa a que lle dá futuro á socialdemocracia ou ao socialismo en Europa, porque hoxe en día a socialdemocracia alemana está fundida, o laborismo inglés fixo unha ruptura ca, digamos, co legado de Tony Blair. E eu creo que o que está replanteando agora outra vez a sí, pero eu creo que o laborismo inglés está replanteándose outra vez e volver outra vez o señor Miliband. Si o socialismo español pretende renacer das cinzas da terceira vía, ten garantido moitos anos de travesía do deserto. Falo da razón de ser desa reflexión. Ten que facer unha reflexión moi profunda de que significa ser de esquerdas e socialdemócrata no mundo da globalización. Pero que é un problema. Ollo, non é un problema solamente da socialdemocracia, da esquerda en xeral, porque é certo que quen está derrumbada é a socialdemocracia, pero toda a esquerda en xeral. En Europa está gobernando a dereita, non están gobernando os partidos de esquerda, nin os partidos que están á esquerda do Partido Socialista. Aquí hai un problema de desconcerto xeneralizado na esquerda que non sabemos dar resposta, porque todos estes fenómenos de polarización, de posicionamentos e de incrementos electorais, de expectativas electorais, de Esquerda Unida, de algunha outra forza, son problemas puramente coxunturais, e en todo caso non son son en ningún momento planteamentos de alternativa de goberno, en como ningún pasou caso, aquí son simplemente de raya. Por tanto, a esquerda ten que facer un proceso de reflexión moi profunda e adaptarse aos novos tempos que corren. Bueno, e mentras non se faga esa reflexión teórica e, polo tanto, poñelo en práctica, eu creo que a esquerda seguirá dando tumbos e seguirá, pois, eternamente na oposición. Este é o reto que ten planteado o Partido Socialista. Pois veremos como se afronta ese proceso. Temos un último asunto que lle imos reservar os últimos minutos, falar algo de economía, de perspectivas económicas para este 2013. Mañá hai unha nova subasta de débeda, o Tesouro Público espera repetir o éxito da que tivo lugar a semana pasada. Hoxe a prima de risco superaba os 350 puntos básicos, pero a baixada dos que se produciu nos últimos días, a suba do IBEX, esa colocación de débeda, bueno, pues son factores que fan que o goberno de Rajoy estea un pouco máis optimista, non? E que pois crea que se empezan a ver os froitos desas reformas e que empeza a mellorar a confianza en España. Semella que se alonxa a sombra do rescate, Alba Nogueira di que no ca cabeza, así que empezo por ela, porque vexo que non concorda, non?, con un pouco esta análise que se fai estes primeiros días do 2013. Ben, é que eu creo que seguimos. Nada que ver. Eu creo que seguimos un pouco na clave de que parece que porque lle vaya ben o sector bancario lle vai ben a sociedade, e eu creo que efectivamente les seguramente cobren a débeda que ten aí colocada, a débeda pública e tal, pero o problema é que eu creo que socialmente este ano vai ser dificilísimo. Hoxe mesmo viña na prensa que só en Galicia había unhas previsións de despido de 17.500 empregados públicos nos concellos, nos gobernos, e non sei se nas deputacións tamén, pero falaba dos entes locais. Vamos ver uns despidos salvaxes no sector bancario e para iso se fixo ademais a reforma laboral. Entón, nas propias universidades, o recorte da masa salarial é tan vertixinoso e tan brutal que hoxe facía declaracións o consellero de Educación na Comisión de Orzamentos do Parlamento e decía ás universidades que despidan persoal ou lles recorten o soldo, cando xa levamos un recorte do 30%. É dicir, que eu creo que este ano vai haber moitísimos despidos en moitas empresas, entón ver a luz pois por este tipo de cuestións a mí me parece que estar totalmente despegado da realidade social, non? A ver, Jano e Marta. Bueno, a min xa me gustaría que estes datos foran datos, aínda que señan datos macroeconómicos, que anunciaron unha recuperación da economía. A verdade é que para min sería unha enorme ledicia. O que pasa que, como ben di, eu creo que hoxe me parece o Correo Galego no seu editorial, non? Son datos puramente macroeconómicos que obedecen a unha serie de razóns puramente conxunturais, nas cales interveñen pois desde a solución do abismo fiscal norteamericano, as medio ameazas do señor Draghi e por outra parte pois esa tamén anunciado, parece ser, promesa ou compromiso de retraso no cumprimento da débeda en Europa. Bueno, todo isto o único que fixo foi calmar os mercados e de momento pouco máis. En todo caso, eses datos macroeconómicos, mentras non se traduzan na realidade, na vida social, noutro tipo de datos e contribúan, aínda que señan polo menos a albiscar unha mellora sustantiva na calidade da vida da xente, pois eu creo que isto non sirve en principio pois prácticamente de case nada. Non nos esquezamos que o paro sigue subindo, que polos datos de Eurostat pois xa subimos neste momento dos 6 millóns de parados, e esos son os grandes problemas do país. É certo que para que a microeconomía funcione tamén os datos macroeconómicos teñen que funcionar. Pero bueno, en todo caso, os analistas, polo que un pode ler, todo o mundo di prudencia, calma, non hai aínda motivos dabondo como para lanzar as campanas ao voo. Así, aínda isto dos brotes verdes, bueno, son datos que aparentemente poden parecer positivos respecto de realidades anteriores, pero en todo caso aínda non se traduciron en algo concreto que poidan asegurar unha mellora sustantiva da situación, ¿no? Vamos a ver, yo sin embargo creo que el 2013 va a marcar el inicio de la recuperación. Eso no quiere decir que nosotros ya estemos notando en la calle esa mejora. Eso no quiere decir que ya este año se va a empezar a crear empleo, que no es cierto. O sea, yo creo que tanto en las declaraciones del presidente del gobierno como el otro día las declaraciones de, creo que era de Guindos, es decir, dejaron bien claro que este año era un año difícil y era un año duro. Que a ver si en el último trimestre de este año, ¿eh?, se empezaba pues a atisbar que las cosas cambiaran. ¿Qué dijeron por otra parte? Que lo que sí se iba a intentar, y parece que se podría conseguir, es que ese aumento del paro tan grave que estuvimos teniendo a lo largo de estos años se iba a frenar. Entonces, ¿qué quiere decirse en el 2013? Pues en el 2013, que si frenamos el aumento del paro y si los inversores extranjeros, que parece ser que empiezan a tener confianza otra vez en España, que si el PIB empieza a crecer, bueno, pues poquito a poco la cosa mejorará. Ya digo, no lo vamos a notar de una manera inmediata en la calle. En calquera caso, no lo va a notar la persona que está en la cola del desempleo. Sí, estamos a dicir nas mismas, bueno, que pero, sí, é certo. Pero hai determinados, se eso se produce, digamos, destellos, sí, que pueden indicar que esto mejore. Ahora, evidentemente, pero esto que non vaya a ser como os barcos de Pemex, que non vaya a ser como os barcos de Pemex. No, pero los barcos de Pemex se harán, ya lo verás. Se harán a finales del 2013. Pero a finales del 2013. ¿Qué descreído? No, a mí me gustaría ser creído. Bueno, de verdad que te lo digo. Me gustaría que eso fuera que verdad, yo creo que estamos en el inicio de la recuperación. Bueno, que eso no va a significar conseguir un empleo pasado mañana, pero que hemos sentado las bases para que esa L se empiece a levantar un poquito, yo creo sinceramente que sí. Y bueno, creo que, bueno, y hay gente mucho más sabia que yo que lo piensa, ¿eh? E que lo afirma. Non aquí Alba nin Jano, creo que non nos convenceches, aínda que foi aí un bo intento. No, necesitamos probas. Necesitamos. Vindo para aquí, escoitaba na radio que o nivel de descenso, por exemplo, da recadación tributaria en España, digamos, se desplomou de tal maneira que é a máis baixa despois de Bulgaria en toda Europa. Entonces, hai moitos datos moi preocupantes e non hai medidas para revertir esa situación. Entonces, vai haber miles de persoas, porque o proceso, por exemplo, de reestructuración bancaria vai botar a miles de persoas á rúa. E iso ten consecuencias palpables. A cidade de Santiago, se hai procesos de destrucción de emprego público na sanidade, na universidade, na educación, nos bancos, que consecuencias ten, pois, para o comercio, para o turismo, para moitas outras cuestións? Eso é bastante evidente. Entonces, a mí me parece que vendo o que son a realidade dos números e das noticias que vemos cada día. Sin embargo, estamos colocando deuda al mejor precio desde hace 3 años. Sí, pero en cualquier caso los analistas. Incluso se está solicitando más deuda de la que se quiere comprar. Marta, pero en cualquier caso todos los analistas coinciden de que es una cuestión de momento coyuntural. Claro, pero es que habrá que esperar pero para ver si esto se consolida. Con una crisis tan brutal que tuvimos, tus pronósticos se con cumplan, una crisis tan brutal como la que hubo, lo que no podemos pretender. No, la que hay. Bueno, la que hay, pero la que vamos a vivir. Pero yo creo que todavía fue peor ya al principio. Pero bueno, es igual, la que hay. Eso no se arregla en 8 días, no, ni en 8 meses, ni en 10 meses. Es decir, eso tiene su tiempo. Y yo creo, ya digo, yo espero, sinceramente lo espero. Todas esas medidas mentras non se traduzan, mentras a cidadanía non perciba, ya, podemos, non temos credibilidade. Y se cree empleo y el empleo se crea. La clase política no tiene credibilidad, los expertos financieros no tienen, nadie tiene credibilidad mientras la gente no lo compruebe y no lo palpe en la calle. Bueno, por eso, pero la gente. Hay que ser prudentes con el tema. De momento, oye, por eso lo digo yo, que la gente no piense que yo estoy diciendo que ya las colas del paro van a disminuir pasado mañana, porque no estoy diciendo eso, pero estoy diciendo que estamos en el buen camino. Si tú estás con un empleo que cada día, un desempleo que cada día crece más y consigues frenarlo, pues ya es una buena noticia. ¿Sí? De todas formas, os datos en materia de emprego non avalan hasta ahora no. De momento non avalan. Pero lo que está diciendo es que a partir de ahora son, en termos de emprego tampouco as perspectivas son porque hay que crecer, porque hay que crecer para crear empleo. Mientras non se crezca, non se crea empleo. E como se vai crecer? Porque eu non vexo ningún proxecto para medrar. É dicir, que proxectos de emprego hai no goberno? Que sectores industriais vamos desenvolver? Que vamos facer para medrar? ¿De qué gobierno me hablas? ¿De este o del de Madrid? De calquera dos dous, son do mesmo signo político, creo. Por eso digo. Bueno, oye. E teñen competencias en temas relacionados cos sectores productivos. Trabajando en crear empleo. Yo creo que este nuevo conselleiro que llegó de Economía tiene unos planes bastante interesantes. Ahora, te digo lo mismo, no se crea empleo de hoy a mañana. Yo creo que aquí están intentando promocionar el naval, promocionar el tema de la madera, Pero en Naval hai miles de desempregados neste momento. Claro, ya, recuperar a situación. Pero es que te digo lo mismo. Falaba hai pouco alguén en Ferrol, ou sí, non sei se era en Ferrol ou en Vigo. Hai 2 ou 3 anos había 40 buques construíndose, en este momento hai un, me parece. Entonces, bueno, pero recuperar o nivel de 40 buques, fai falta algo máis que dous floteros. Pero entonces más a mi favor, es decir, no podemos arreglar en un día lo que se ha perdido en 8 años. Non podemos arreglar a crise aquí no Faladoiro, non temos tempo para máis, así que se vos parece seguimos nos comentando agora pois todo o que nos quedou por falar, xa deixámolo aquí, pero estades convidados a volver antes de 3 meses, non? Era o que dicías. A ver se estaban os orzamentos feitos. Moito antes, moito antes. E Marta paga unha cena. Marta non dixo nada, eh? E os barcos de Pemex contratados, eh? E os barcos de Pemex contratados. Yo no dije nada que era de 3 meses. Queremos os orzamentos. Marta non se quere pillar os dedos, me parece que non se fía moito. Ahora terminamos de amañalo. Non sei cuándo los van a construir, pero que sí van a construirse, eso sí. Bueno, pois pues hoxe deixámoslo aquí. Moitísimas grazas a Marta Álvarez, a Alba Nogueira, a Jano Leis, grazas aos tres por acompañarnos como sempre, aceptar a nosa invitación. A todos, grazas por seguir un día máis o Faladoiro, que volve, xa saben, mañá á mesma hora de sempre.